Onda! Podes entrar, Que tal, señora generosa? Canto tempo sin vela pola consulta, muller? Que tal, home? Alegrome de vela moito. Tiña moita xente dentro. Tiña moita xente, hoxe é unha maravilla. Séntese aí, poñas. A modiña, home. Ai, Moi ben, home, moi ben. tapar, que Pues me ven alegrome de vela. Pero, oi, trae mala cara, non está ben, ou? Que lle pasa? Traio de todos os días, mala centella. Xa. Estuvera ben non viña ao médico. Usted para ser médico que burro é, centella. Xa empezamos. A verdade é que son burro, son. Ai. A verdade é que son burro porque para aguantar o que teño que aguantar eu aquí hai que ser ben burro, porque menudos pacientes me tocan a min, Dios mío. Bueno, deixese de veres que xa os teño visto peores. Vai-me atender ou... Sei que ten gana de conta. Sí, a ver, xa atendo ahora mirmiño, a ver. Pois dígame, que é o que lle pasa, vamos. O que me pasa é problema meu. Xa, pero terá que me... Veño para que me día un té de empreñamento. Oh. Disculpe. Un té de empreñamento. Sí. Ah. E iso que é, se pode saber? Pero usted que centella estudiou, mala centella. Un té de empreñamento, quero saber se estou preñado. Ah, vale. Pero non, muller, non. Vamos a ver, usted o que quere é un test de embarazo. Test de embarazo. E usted? Pero como está usted embarazada? Porque isso é imposible. Usted que sabe? Pero como que sei eu? A ver, usted cantos anos ten? Eso xa para empezar. Porque se xa que... Vai, va! Que son a muller non se lle pregunta, sen vergonza. No. Mal educado. No, pero escoite. No, pero a ver, non me entenda mal. Eu estou lle preguntando como especialista que son, como médico, como para tratar... 45, di. Sí. 45 en cada perna, porque usted 45 a la forxa desde comunión. Bueno, deixese de cachondeos e de moté que teño preso. No, muller, a ver, non lle estou chamando bella, home, non lle estou chamando bella. Eu te doullo, non hai problema. Pero primeiro teño que lle facer aquí unhas preguntas para cubrir o expediente médico, vale? Son 4 cousiñas, usted vai Acaba contestando aquí, sí, sí. Teño que ir fuera a Pues a hacer. ver, dígame, última vez que tuvo periodo? Periódico tuvo non hai 10 minutos que estaban lendo aí na cafetería esas quedas. No. No. Vamos a ver, no. O periódico, no. A última fecha da menstruación, a última vez que lleve a regla, muller. Dios mío, que non hai visto... ¡Ai, va! Pero que porquería me pregunta. Pero é que teño que... A usted que lle importa? No, a mí non me importa, pero é para poñer aquí no... Non me acordo. Non lle acorda. Normal que non lle acorda, porque habrá pintado. Pero... Me deixese de ler, outra cousa, mire, vamos a ver. Usted é máis lisardo o que é... Bueno, toman precaucións. Nos tomamos, mira, non se dá todas as precaucións un pouco. Claro que sí, muller. Pois dígame, contémelo. Nos cruzamoslle sempre polos pasos de cebra. Así que paran os coches que algúns pasan como a todos os que nin paran, centella. Nos precaucións tomamos sempre. Mire. No, vamos a ver, entendeu usted mal. Eu refiérome se toman precaución na cama, no tema da cama. Na cama tamén. Bueno, pois contémelo. Ainda non hai un mes que compramos un colchón destre moderno, sou eu, que descansas moi ben. E polo lado de contra a parede, non contra outro, puñámoslle unha barandilla. Porque Lizardo soña de noite, non sabe, e ás veces cai. Señor bendito. Vamos a ver, señora generosa, vamos a ver. Estou preguntando se toma precaucións para non quedar embarazada. A ver, a píldora. Usted toma a píldora. Por exemplo... Tomo todas as noites e de dormir. Pero usted é tonto, se tomara precaucións para non quedar preñada, iba a ter 14 fillos como teño, home. Sí, eso non entendo. Pola virgen. Sí. Home. Usted aí, precaucións non toma. Xa había tempo que non daba un pau. Mira unha cousa, demo té de empreñamento que me teño que ir a deixarse de tontería. A ver, eu o té doullo e se vai máis tranquilo, doullo o té, levo o té para casa. Pero... Usted por que pensa que está embarazada? Que sintomatología ten? Usted é parvo. Xo sí, usted non pero ve xa a non é barriga dois. que trae o mala centella que parece que van a ser jamelos? Ah, por Non a ve. barriga. Bueno, pero espera, a ver, empezar por aí, que ausculto. Miramos, a ver. Espera aí un momentiño, vamos a ver. Ai. Que estou... A ver, vamos a ver. Onde vai? Espera, estou aquí, muller, tranquila. Que fai? Cuidado. Que foi? Mira unha cousa, home, a ver, estamos en Semana Santa, son festas. Usted pode ser, se cadra por un casual que se ceder algo comendo estes días. Home, pois agora que o di, onte foi a festa da fava, eu gustoume muchísimo. É verdad. Fun alá, puxen máis botas. Usted ten razón, caramba, que foi a festa da fama en Campeliños. Usted tamén non perde unha... E tamén foi alá? Tamén fun. Non vin. Bueno, pero había moita xente. Había muchísima xente. Porque veulle o bo día, sí.
Veu día se granizou. Pero tiñan carpa. Bueno. No, pero a ver, si, aquí vamos, eu fun. Fun que eu a fava gustame moito tamén. Gustalle tamén. Pero ali as fabas fanas de 25 maneiras distintas fan as fabas. Ai, sí. Eu comín 4 platos, Fanan moi ben. Como me puxen. Bueno, malas centellos, homes de agora non valedes para nada. Por qué? Eu probei nas todas e ainda repetín. Comeu 25 platos de fabas. No, comí 50. Pero, muller, non Ai. sabemos para reventar, a máis que fer cousas que leven xeito, home. Deixese de lerias e de o té de embarazo, que me té. teño que ir, e este que lle importa o que como eu o que deixe O de sea, comeu comer. 50 platos de fabas e quero un té. O té vou dar eu o té. Me faga favor, Ai. póñase de pé. Que vou mirar o embarazo. Póñase de pé, póñase de pé. Poñome de pé. Póñase de pé, póñase de pé, póñase de pé, faga favor. Ai. O embarazo, vou mirar o embarazo. 50 Elo. platos de fabas, sin dar estoupar como a castaña. Té Bueno, tranquila, té. mala centella. A ver, levanta un chesquiño os brazos, déixeme Elo. apalpar. Levanta Vaime un chis- atracar. No, levanta, enche aquí. Déixeme mirar por aquí. Que? Dios mío, malo lleva o embarazo. Pero por... Xa quedei mellor, Ai, que ben quedei. Onde vai? Venga, venga. Espera aí que non lle paguei, centella. Canto é? Pois aquí, ó. Se vos mandará. Non cobrou. Eso non está ben. Canto é, ó. E baixe sin cobrar. Marchou sin cobrar. Ala. Veña aquí, ó. Ai, agora me volva aquí. Generosa e Bellido, Elizarde compañía.